tamén ten que ver co tema da tecnoloxía. Non sei se... Pero bueno, está ben plantexado porque realmente o debate de fondo é un debate sobre metafísica. Bueno, xa temos 3 palabras máis, así que vamos a ir agrupando, ¿te parece? Alguén máis? Porque se agrupamos e ordenamos mellor para que tamén saiba cada resposta. Sí, non digas ao final. A mí xa estás anotado. Non, despois, porque estamos outro Para debate. el YouTube. Bueno, ti vas a outro debate. La discusión por enlazar con este, un pouco de unhas cosas que se plantexaban agora. Eu creo que esta pregunta que non respondiche de todo, porque é complexo, non? Pero en parte sí, non? Esta pregunta de... non é por volver a sobre, pero... Non volvemos a ver. A comunidade no proceso de produción. Si pode haber comunidade no proceso de produción. Xustamente, eso é o MIR. Eso é a gran descripción de Chayanov. E aquí aproveito para decirlo, que outro día non mencionache, e hoxe tampouco. Dixenche outro día a salir. Falas dos populistas rusos, e os eloxas moitos, pero xustamente non falas daquel que máis foi utilizado, máis nos influiu, e me gustaría saber por qué, en relación xustamente con esta cuestión, non? E, por certo, a comunidade que se mantén no proceso de producción tamén está descrita, por certo, por parte dun colega noso que se chama Xesús Balboa, nun par de artigos que falan deso, e cano fala do monte en Galicia, non? Nun período que coincide xustamente, nun período histórico que coincide xustamente co anterior á Revolución Soviética, non? Eso por un lado. Por outro, un detalle sin importancia, pero que ten importancia tal vez, non? Porque a comunidade ficticia máis importante, máis duradeira, é anterior á nación. E se chama hinduismo, cristiandade, budismo. É unha comunidade ficticia máis persistente, digamos, anterior ao capital, se quere chamar así, non? O digo para discutirlo, non xa sei que ti falas noutra lógica, pero esa é a comunidade ficticia anterior á nación e ao capital. E logo, unha pregunta máis histórica e máis fenomenolóxica, non? Que enlaza con toda a tua reflexión. O tempo non é eslogan, non? O tempo da terra para quen a traballa, que é un eslogan ben conocido e está a final do século XIX sin formular desa forma en Irlanda, está en 1911 na Revolución Mexicana, non? Está en Galicia formulado así ou non, formulado así cando os que formulan son socialistas e estuveron en Cuba ou estuveron en Uruguai e leron un libro e volveron para aquí e chegaron a Cos Pedriños e dixeron, isto é a terra para que da traballo, pero ao final era eso, os que traballaban a terra no régimen foral querían ser os donos da terra, donos de seu, incluso como lles obligaron a ser propietarios o forma, pero ese mismo debate que ti plantexas para a Revolución Soviética se producía aquí, o conflicto entre o comunal, o que é de todos e xestionamos entre todos, e o que é de cada un. Eso fala Balboa, xustamente no Monte Galicia. E como se resolve eso? Por parte da comunidade. E a prova que ainda temos un cuarto do territorio en xestión comunal, teórica. Iso fala de algo en relación con isto, que me parece importante. Nese sentido, a idea da terra para que non traballa é unha época que eu creo que hai que concebir como época, non sei cal é a tua opinión. É un período anterior a ese momento tan importante no que o campesiñado ocupaba os papeles do século XX, xa desde antes, eso está aí. E iso que explica a importancia do campesiñado tamén, non só no 11 en México e en América, sino no 17 en Rusia. Non sei como veis esta idea. E nese sentido, por completalo, claro, ti disocias atinadamente, pero a mí hai algo que me choca aí. Disocias no proceso da Revolución Soviética o papel do campesiñado hasta a nova política económica e o papel do campesiñado durante a nova política económica. E eu, a gas da teoría e das formulacións teóricas, no concreto, no proceso histórico concreto, non sei se realmente o papel
revolucionario do campesiñado, mira o que digo, non se mantén precisamente durante toda a política económica. A nova política económica obligando esa nova política económica. Porque a obsesión de destruir o campesiñado, non só a comunidade campesina, sino o campesiñado, aplicando o que di Trotsky, que sintetizaste moi ben, só se produce cando expulsan a Trotsky e o que goberna políticamente o asunto señor que lle alguna máis idea que outra que é Stalin, ¿no? Que incorpora todas as ideas de Trotsky. Entón, esa idea de que o campesiñado perde, eu creo que visto non desde a propia Revolución Soviética, sino visto desde Galicia, ou desde México, ou desde calquer outro proceso campesiño que se está producindo no mundo, á altura dos anos da segunda década do século. Incluso comparado co que sabemos do caso galego, efectivamente. Non é para que respondes a todo tampouco, pero é para... Me interesan os teus puntos de vista sobre todo isto. E lanzámoslo xa coa seguinte intervención, se parece, porque senón... No, pero él quería cambiar de tema despois. Bueno, era tamén un pouco en relación... Quere pasar os campesinos. Era un pouco en relación con isto, non? Con facer máis históricos os conceptos estes, porque entendo que a idea de comunidade pura, gradualmente corrompida polo capitalismo, está ben como un concepto puramente teórico, pero non creo que se poidan situar comunidades puras nas que non haxa, nas que todas as decisións se toman en base a necesidades sociais colectivas nun determinado tempo, non? Por lo menos en Galicia, como sinalaba o profesor Fernando Prieto, coas obras de Balboa, e tamén José María Carvesín, vese bastante ben o choque entre, a forma de xestión comunitaria, pero tamén os intereses familiares, individuais, sobre todo familiares, que sería a unidade de explotación e producción. Entonces, con respecto a isto, quería preguntarles, cando está falando destes termos, está falando do que pensaba Marx, estamos falando dunha historia das ideas, ou é que vostedes consideran interesantes para describir a realidade en base ao que xa coñecemos agora mesmo. Tamén en relación cal era a relación desas comunidades máis ou menos puras, se considera que se conservaron, sen relacións de mercado internas, co exterior, porque entendo que o exterior, además de pagar impostos, trabucos, rentas sobre a terra e demais, tamén compraban e vendían bens de consumo. Finalmente, tamén relacionando con Carlsín, creo que é interesante falar nestes casos nos que hai unha comunidade que opera internamente sen demasiado valor en cuanto a intercambios de diñeiro, tamén outras formas de mercados que non se definen propiamente con términos monetarios concretos, pero que tamén son procesos de intercambio. Falo, por exemplo, de intercambio de favores. Eu lle presto unha vaca ou un arado que pode entenderse como un ben de capital para que outra persona cultiva a súa terra, pero en cambio deso hai unhas relacións de despois de volver o favor que poden ser desiguais. Básicamente estes son os puntos prácticos. Dentro de xa, sí. Bueno, a ver, vou ir contestando cousas. A ver, con respecto ao tema do proceso en Rusia, eu non quería señalar que no caso da introducción da nova política económica en Rusia eso implicase un cambio da situación do campesinado. Aí me refiro máis á política bolchevique. A política bolchevique intentou, os bolcheviques están moi, aparte do tema do canon socialdemócrata que falábamos antes, eles, o seu referente é a Comuna de París. E a Comuna de París, o problema que tivo fundamental foi que a dificultade de enlazar o proceso revolucionario urbano co proceso no campo. De feito, fracasa en boa medida por eso.
Entón, para eles, fundamentalmente, o objetivo fundamental dentro desa concepción que digamos antes de que a revolución socialista fai o proletariado urbano e industrial, o que hai que intentar é neutralizar o campesinado. Nesa convención eles intentan primeiro, o sea, o que eles permanentemente intentan é dividir a ese campesinado. Primeiro, optando polo campesinado pobre e despois polo campesinado rico, non? Como non consiguen disolver a comuna, terminan acabando con ela a través do proceso de colectivización, non? A cuestión é, outra cosa é o proceso revolucionario. Outra cousa é que é o que no fondo estou plantexando no foco que estou dando, que realmente o proletariado en Rusia é o campesinado. O que eu estou dicindo no fondo é que a clase social que vai a cuestionar a relación social do valor é o campesinado. Nun proceso revolucionario que non acaba en 1917, que acaba aproximadamente en 1920-21, con toda esa marea de revoltas que se dan por todo o territorio. Aí podemos decir que termina o proceso revolucionario, que é derrotado, e supón a consolidación do réxime bolchevique. Eso deixa secuelas, evidentemente unha das secuelas que vai deixar na sociedade soviética é a enorme desconfianza entre o mundo da cidade e do campo, que se vai a traducir en permanentes procesos de falta de víveres, de acaparamento. Bueno, claro, despois de todo o problema, despois da colectivización forzosa, todo o problema dos millóns de mortos que hai de fame. Eso non se conta moitas veces, pero foi unha completa versión. Ese é o que me refería, Sí, o sea, que é o que o que me refería era eso, que é un proceso revolucionario que realmente non termina en 1917, sino que termina en 1921, que tamén ten outras expresións no mundo urbano, como Trozda, pero que realmente é... Bueno, hai que darse conta do contexto, non? No contexto hai un señor Trotsky que di que o que faga folga vai a ser fusilado. Faga folgas vai a ser fusilado, non? Ou un contexto no que o campesino que se quede con algo de o que non obedece a requisas que fai o réxime, pois pode ser fusilado tamén, de acordo? Estamos nese contexto, e iso é lei do valor, iso é lógica do valor, implementada por un aparato político, pero iso é lógica do valor. Por eso decía que nos tendemos a personificar, pero realmente o capital pode ser personificado por distintos tipos de suxeitos concretos. Pode ser desde unha guerrilla latinoamericana ata os máis ricachóns financeiros do mundo, ata o Comité Central do Partido Chile. Poden xogar o rol de capital moitos suxeitos distintos. Por iso non ter unha concepción ontolóxica das clases sociais, e o proletariado igual, o proletariado pode ser xogado por o campesinado, pode ser xogado por un proletariado industrial máis concentrado, como foi despois a Revolución Alemana, por exemplo, onde o proletariado probablemente o identifiquemos como os mariños do exército alemán e os proletarios de Berlín, fundamentalmente, que foi unha revolución tamén moi importante e moi interesante. A este nivel tamén unha cuestión, falando incluso de que decías desto de que marca unha época esta cuestión do tema da terra, realmente solamente hai un período no que o capitalismo estivo en peligro como modo de producción de terminar de ser liquidado. Xa dicía antes que é moi difícil superarlo, é tremendamente complicado, o sistema social máis complicado de superar.
pero hai un momento en que históricamente as cousas estiveron aí, non? E ese período é o período de 1917 a 1923, máis ou menos. Ese período é un período tremendamente difícil para o capitalismo. O sea, o capitalismo estivo nalgúna medida, foi o único período que podemos decir que deuse unha situación revolucionaria que puxo contra as cordas a ese sistema social. Non hai outro período como ese. Na historia social dos últimos séculos non hai un período como ese. Con moitos límites, porque é un período tráxico. A maior traxedia dese período é que un partido como o Partido Bolchevique, que é un partido para facer unha revolución, convírtese no contrario. Por problemas de tipo programático e de tipo teórico. E ese que é o que eu intentaba explicar antes. E ese é un drama que nos atrapa ata hoxe. Porque non somos capaces de sair dai. E efectivamente, tamén facía outro día a reflexión de que esta discusión sobre a Revolución Rusa non é unha discusión sobre a Revolución Rusa. É unha discusión sobre o papel do campesinado en toda unha serie de procesos que se dan, como México, que citabas antes, ou como España tamén, no 36, o proceso de punto de vista do campesinado moi interesante, ou China, ou outros exemplos. Realmente tamén recuperar un debate sobre que rol xoga o campesinado nestes procesos, nos procesos de transformación social. E con respecto ao tema das comunidades ficticias e o problema da religión, aí entraríamos nun debate.